sabes, é que somos o 80%. Presidente, hola. É que somos o 80% da flota. Sei non perfectamente por recibir. Bueno, non sei, de momento non o vi. Recibiches unha vez no traballo, non? Quero que lle mire usted para cara a esa xente. Somos mariñeiros. Somos mariñeiros. Sabe que vai? Espera un momento, neno. Tranquilo que non estou aquí para... Un debate coa conselleira, con papeles de Madrid e máis de aquí, que he posto na mesa que isto estudera ali. Porque somos 80%. Eu recibí o seu representante. Non só iso. Sino que me mandaron unha carta agradecendo a recibida e as 500 toneladas que conseguimos faitas. Depois volvemos a plantear outras 500 que non as aceptaron. Entonces, si se poñen de acordo entre unos barcos e outros barcos, podemos... Que barcos? Non somos a maioría. Mira, non somos a maioría dos barcos. Hai barcos, estamos en democracia, non, por eso. No, estamos en democracia e vostedes pactaron os repartos. Os outros barcos. E ahora non estamos... No, eso non está así. Usted mire para cara a esa xente. A cara a xente. Mire para cara a xente. Vamos a ir 50. Non son 20% Por eso digo, e que se pactou un acordo? Ahora non se está Galicia, non por 20% de Galicia. Usted sabe certo que non temos peixe que hai para máis, non sabe ou non? Usted sabe perfectamente que eu recibí os seus representantes que pactamos con 500 toneladas máis que podíamos chegar a un acordo. Usted non nos representa. Usted non nos representa. Non nos representa. Aí tes. 1.200 familias. 1.200 familias. 1.200 familias. Venga, tranquilo. No, si a resposta non hai ningún problema. Non temos ningún problema en volver a falar. Ahora, queremos sentarnos a falar diante dunha televisión a falar traigan vostedes os outros dos barcos e vostedes. Non, tragamos os barcos. Ese non nos explica o que ten que facer. Ese, como presidente de Jañé, non somos o 80%. Os outros barcos teñen que chamar. Gracias por gracias a ti tamén. O 80% somos nós, ten que chamar ustedes o 80%. É que estamos en democracia. Fuera, joder, fuera. Non és gallego ni nada, home. Axúdanos, joder. Esta tonelada que tienes de comer tipo guardia, que tienes tonelada.